Benvidos, hoxe, benvidas todos, todas. Eu son o profe de teatro, son Ale Sobrino, son de Centro Cultural, empresa que funciona na Escola Municipal de Teatro. Bueno, saio aquí, teño intención de presentarvos un acto que non ten xeito de presentarse, porque digamos un acto en familia para celebrar un día luminoso que na empresa de Centro Cultural consideramos que é indispensable celebrar todos os anos, e que é mellor que celebrar con todo o noso alumnado facendo unha parte pequena de todo o traballo que levan feito durante o curso. Lembro-vos que o traballo que levan feito durante o curso trátase moito de exercicios, de definición, de dicción, de organizaciones, de interpretacións, e despois de todo iso comezamos a traballar en base a un texto, a unha obra, e o comezo dese traballo é o que vos van a expoñer hoxe aquí. Quero dicir que está o traballo desnudo, sin demasiados aderezos, falo de escenografía, falo de vestiario, falo de efectos, de todo o que queirades poñerlle a unha obra de teatro. Pois isto de momento ainda non o temos. Por iso veredes pouco efectismo, pero moita interpretación. Ao fin e ao cabo do que se trata. Podestes ver no vídeo que non só nos centramos na interpretación, sino que tamén fixemos un obradoiro de caracterización hai pouquísimo tempo, antes do Antroido, e que resultou impresionante, como podestes ver. E estou seguro que non pararemos aí, porque a fin de curso temos preparado xa unhas cheas de
se lle entende nin unha sílaba do que vostede di. Non. É que fala como se tivese os dentes cheos de puré de patacas. Porcos mentireiros. Eu lavo meus dentes todos os días, Agarre! Iso non é todo. Eses miserables bórranse da súa maneira de andar. Que na miña maneira de camiñar. Nada, é divina. Pero eles din que vostede parece ter un callo en cada dedo dos pés. É que anda coas puntas abertas como un payaso. Oh, como que susto é o público. A eses canallas eu esmagaríaos. Din que vostede non ten personalidade, que é unha mediocre, faleira insignificante. Pero eu, solamente eu, sei que vostede é un xenio. Por favor, firme un autógrafo, ainda que sexa o único que lle pida nesta tempada. Chámome Robustiano. Ai, que dedicación tan bela. Todo o meu amor para Robustiano. Miserables. Alegría. Son solo algunas das emocións que se transmiten co teatro. Fotos da realidade. E bueno, eu levo fendo teatro desde pequeniño. Empecé na XB, e logo cando fixen o bachillerato, pois tuve a oportunidade de interpretar unha obra de teatro. Durante ese bachillerato representei unha vez unha obra. A artista principal era a moza que máis me gustaba a mí. Ela era a protagonista. Estaba liada na obra con un tipo, o aperas da clase, que era o que me interpretaba, e eu faía un papel secundario donde miraba todos os días como se pegaban ao lote os dous, mentras eu era o pajafantas. E claro, aquilo para min era un sufrimento. E o día lle preguntei á profesora, mire, isto que estamos fendo aquí, que era, me dixo, teatro. Sí, teatro sí, pero que xénero? Era, me dixo, comedia. Mire, isto de comedia non ten nada, isto é un drama. E de teatro tampouco ten nada. Tampouco ten nada de teatro, porque isto que pasa no escenario é o que pasa todo o día na casa. E como aquilo para min era un sufrimento, eu dixen, abandono o teatro. Pasaron os anos, e circunstancias da vida, como levo o teatro nas venas, pois acabei convertíndome en contacontos hasta que fai 3 anos, pois desde o Concello tuveron a brillante idea de crear unha escola de teatro. E a fin. Eu xa daba por suposto que ir a clases non me fai falta. Vale. O teatro levase na alma, eres tú artista, non necesitas clases. Pero eu fui. E claro, o primeiro día que nos subí para a escalera do recreo dixen, hoxe nace unha estrella. Quen da gol? E non levei a alfomba roja debaixo do brazo, pois non ir de sobrado. E claro, chegamos a clase e ali estaba a profesora, non? E dixen, bueno, o papel principal para min, que activa máis guapo do curso tamén para min, bueno, isto vai ser coser cantar. Pero non, a profesora, que foi a primeira que tuvemos, que Irene, dedicouse a enseñarnos a hacer tonterías. E non sabía nada, sacarvos a lengua uns aos outros. Isto que falta para chegar a ser estrella, empuxarse uns aos outros, tírate de espaldas que te van a agarrar os compañeros, tonterías. Irene estudiou unha carreira de 5 anos, arte dramática. Iso foi o que dixo a súa nai, mamá, vou estudiar arte dramática. Se a nai de Irene viñera a clases, e viñera a tonterías que lle enseña a hacer a seus alumnos,
esa nai vai vivir un auténtico drama. Un drama de verdade. E claro, a min que me enseñan a hacer tonterías ou a ser un que antes non me importa, porque somos entre maiores a total, non é importante, estamos, xa sabemos máis o que hai que facer na vida. Pero en Irene está traindo clases aquí os pequenos, que non está levando por bo camiño, E bueno, aquilo foi así evolucionando, e logo o ano pasado cambiáronos de profesor, temos a Alex, que é o profesor noso da obra, e bueno, Alex tamén estudiou arte dramático, pero ele leva unha vida oscura. Xa miramos, todo negro. Van a poner vestidos de negro aquí, todo negro, todo negro. Alex ten un almacén en Porriño. É un almacén oscuro, negro, todo negro. Ali ten moitas cosas almacenadas. Aquí hai o que non está escrito, está bien naquele almacén metido. E o negocio dele, que vai a falar con xente oscura. Políticos, con gobernos políticos da cuarta. Vai a falar con eles, vete esa moto, Alex colla a foconeta, vai a Porriño, caza todo o que ten no almacén, traio pa aquí, coloca que dice, cóbralle aos políticos, marcha outra vez de volta para Porriño con todo, e Alex de arte dramático nada. Alex basicamente ten, eu creo que é un síndrome de Diógenes ambulante. E bueno, ahora para terminar esta breve interpretación, dicir que para min o teatro, non? Pois o teatro, bueno, nós temos duras sesións de ensayo, muitísimas, horas e horas e horas de ensayo. Despois temos o momento previo a subir aquí, que é o momento en que nos maquillan, hoxe estou sin maquillar, pero no momento maquillanos. As compañeras de clase suelen ir super maquilladas, maquilladas non, perdón, veñen de peluquería, e logo se ponen aquí, tomas así para atrás, e a maquilladora bota aí 4 horas de a mí se me deixa po final, eu sou un último maquillado. Poñen un bote así grande, poñen ali, e claro, cando mira que el bote é grande, me dice a maquilladora, Benito, es que tienes la piel con mucho brillo. Claro, para sacar ese bote así grande, o pollo, extendo así os brazos, poñen así, para que maquille todo o corpo, poñen así, e eran bella. É que ten moito brillo na piel. Si moi así, é a forma de dicirme, mira, vou te tapar toda esa brillantez que ten, non sei que pasa un Boeing 477, dese se mira que está en E despois temos o medo escénico, o pánico que pasamos aí antes de salir a compartir con vos ou ao escenario. Ese medo preescénico, iso é, todo o mundo fala diso do medo escénico, pero logo nós temos o medo non, o pánico post-escénico, que é cando acabamos a obra, marchamos para ali, e cando veña Irene nos diga se lle gustou ou non. Se lle gustou, guai, pero como non lle gustara, a boitar por que nos vou. É o mismo, para terminar xa. Vamos a ver, as clases patrias. Eu vou estar aquí hoxe, pago. Se eu pago a mí, non me teño por que botar a bomba. Centro Cultural é unha compañía de teatro, non? Que ten actores profesionales, que cobran. Se eu pago, boten a boca, os que cobran, como me vayan mal. Eu agora, desde a semana pasada, que soy un profesional, xa tiña representante, xa que a miña representante. A mí, se me quere contratar Centro Cultural, eu non estou. Serán moi vos como profesores, terán moitos anos de carreira, todos os que queran, espero que vos Centro Cultural, porque se vai ben uns bicos migrantes, que gustan, uns abrazos, uns bicos que dá gusto, que é como un tesala, mal, bueno, que muchísimas gracias.